Que tal, saúdos? Ascende a 7 o número de persoas detidas na última operación antidroga que se está a desenvolver en Arousa. Confirmouno este xoves o delegado do Goberno en Galicia. Ademais, no marco dos rexistros levados a cabo en Vilanova, Ribadumia e Pontecesures, a Policía Nacional incautou drogas e cartos. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. Aprobados inicialmente os orzamentos deste ano para a Ribeira, que roldan os 30 millóns de euros. Aprobouse tamén un suplemento de crédito de 1,8 millóns de euros do remanente de tesourería para o pago de facturas pendentes e a liquidación de obras en marcha. Os traballos de arranxo da fachada do Colexio da Lomba en Vilagarcía están a piques de rematar. A Xunta tivo que intervir de urxencia neste centro logo de que a comezos deste mes se producisen varios desprendementos de cascallos. Dende o Goberno galego recoñecen o risco que supoñía esta situación. Pontevedra aproba a licitación do maior contrato de rehabilitación de firmes na historia do municipio. O investimento rolda os 5,5 millóns de euros para actuar en máis de 191.000 metros cadrados de viarios. Os nomeados aos Premios Feroz 2026 anunciáronse esta mañá en Pontevedra. Os actores Manu Ríos e Milena Smith foron os encargados de ler as candidaturas de cada categoría dende a Casa Consistorial. Los domingos é o filme que acumula máis nomeamentos, ata 9. Sobre as series destacan os 6 de Poquita Fe e Superstar. E a Confraría de Pescadores de Noia promociona o seu berberecho da man do recoñecido chef Pepe Vieira. O cociñeiro visitou esta mañá os bancos marisqueiros de Testal para saber como se extrae este bivalvo, un dos mariscos sinal de identidade e de calidade do Pósito noiés. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Ascende a 7 o número de persoas detidas na última operación antidroga que se está a desenvolver en Arousa. Confirmouno este xoves o delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco apuntou tamén que estas actuacións permanecen baixo segredo de sumario e que están sendo instruídas por un xulgado de Santiago. O operativo, como xa contamos aquí nas novas, dá continuidade a outra operación levada a cabo hai unhas semanas na capital galega, na que interviron heroína. Este pasado mércores trasladouse ao Salnés, onde axentes do Greco, co apoio de efectivos da Policía Nacional de Vilagarcía, Pontevedra e Santiago, levaron a cabo rexistros en varios puntos da zona, entre eles 2 en Caleiro, en Vilanova, onde actuaron escavadoras da policía na procura de drogas ou cartos que poderían estar agochados nunha leira, así como outro en Barrantes, no concello de Ribadumia. Outro tivo como escenario Pontecesures. Resultado destas intervencións, teríanse incautado diversas cantidades de sustancias e diñeiro. A investigación continúa en marcha. Viámoslo en titulares. Aprobados inicialmente os orzamentos do ano 2025 en Ribeira, que roldan os 30 millóns de euros. A proposta do Executivo saiu adiante a pasada tarde nun pleno extraordinario cos votos a favor dos dous grupos que conforman o bipartito e as abstencións do BNG e a concelleira non adscrita Tania Redondo. O outro edil independente, Juan Luis Furones, e o voceiro do PSDG non chegaron a votar, posto que abandonaron o salón de plenos tras a primeira quenda de intervencións. Durante a sesión aprobouse tamén un suplemento de crédito de 1.800.000 euros do remanente de tesourería pro pago de facturas pendentes e a liquidación de obras en marcha. Tamén se lle deu luz verde a un crédito extraordinario de 130.000 euros para a posta en marcha dos bonos a Ribeira e o saneamento da Rúa Muralla en Aguiño. Os traballos de arranxo da fachada do Colexio da Lomba en Vilagarcía están a piques de rematar. A Xunta tivo que intervir de urxencia neste centro educativo logo de que a comezos deste mes se producisen varios desprendementos de cascallos. Dende o Goberno galego recoñecen o risco que supoñía esta situación. Logo desta actuación, os técnicos de educación volverán revisar o edificio para garantir que todos os danos quedaron arranxados.
Estas imaxes son de comezos deste mes cando a alarma saltou neste Ceip da Lomba en Vilagarcía polos desprendementos de cascallos da súa fachada. Unha situación que xerou moita preocupación entre as familias polo perigo que supoñía e que levou a Xunta a actuar de urxencia para evitar posibles novos riscos. Significaba un riesgo para o alumnado e para o profesorado e, por tanto, a Xunta de Galicia, desde a súa responsabilidade, pois, levou a cabo unha limpieza profunda de toda a fachada con alta presión para sacar o desconchado que había na fachada e a continuación pois se repuxeron. Logo do desencontro co Concello de Vilagarcía sobre a quen lle correspondía asumir estes traballos, finalmente foi o Goberno galego o que levou a cabo o arranxo, que ascende a uns 35.000 euros. Finalmente foi a Xunta que asumiu a totalidade das obras, porque aquí non se pode andar vacilando ante a seguridade de risco do alumnado e, polo tanto, a Xunta pois tomou a decisión de invertir pois máis de 30.000 euros nesta primeira actuación. E unha vez rematen, técnicos da Xunta volverán revisar as instalacións. Unha vez realizada esta primeira obra, digamos, de mantemento, pois serán os técnicos os que pois nos digan se hai algún problema máis. Se hai algún problema máis, por suposto, a Xunta actuará. E iso é o que estamos a facer neste momento no Colexio da Lomba. Por outra banda, sobre outra deficiencia que denuncia a AMPA deste centro, sobre a necesidade de aumentar a altura das varandas das escaleiras e corredores, dende a Xunta asegura non ter constancia e que todo cumpre a normativa. Cumple todos os requisitos, posto que este centro foi do ano 2008, e do ano 2008 pasou evidentemente por a licencia municipal que tuvo que dar xa e cumpliu os requisitos actuais. Non vemos ningún tipo de circunstancia allea o que pode ser a legalidade dese tipo de barreiras, non? Eu creo que, en principio, non me consta ou non as teño. E indica non ter coñecemento da petición dunha xuntanza para tratar este tema ou a falta de persoal no centro, como aseguran ter solicitado en distintas ocasións dende o colectivo de Nais e Pais. Bueno, pois antes de estar en Vilagarcía, o delegado da Xunta en Pontevedra achegábase a Caldas, en concreto o Colexio Alfonso VII, onde acaban de transformar uns vestiarios nun novo comedor escolar con 80 prazas. A previsión é que este novo servizo, no que se investiron uns 46.000 euros, este operativo en xaneiro. Actualmente tiñan un comedor escolar no que tiñan que facer varias quendas, co cual era moi incómodo, e a partir de agora, que esperamos que a partir de xaneiro estexa operativo, de feito as obras que van a quedar concluídas na semana que ven, pois poidan utilizarse ese novo comedor con maior capacidade e para mellor uso de todos os alumnos e alumnas dese colexio de Caldas, o cual vai a significar unha mellora importante para os máis de 140 alumnos e alumnas que están a facer uso dese servizo. O alcalde da Pobra solicita a colaboración da Xunta para a mellora da rede municipal de abastecemento. O rexedor demanda, ademais, apoio autonómico para arranxar o vertedoiro de Moldes. A mellora da rede de abastecemento de auga da Pobra require un investimento de 9 millóns de euros, cantidade dificilmente asumible polas arcas municipais. Por esta razón, o alcalde pobrense vende trasladar unha solicitude á Xunta de Galicia pedindo a súa colaboración tanto no que respecta a medios técnicos como materiais para a posta a punto dunha rede obsoleta e con numerosas deficiencias. Entonces, bueno, a reunión era para ver as posibilidades que hai de renovar non xa de renovar o que son as tres etapas que hai, o sea, tres etapas aquí no Concello, non? Que sería a de Roupión, a de Cadreche e a de Vilas, porque en Vilas tamén temos un problema importante. En Vilas non hai etapa, pero temos un problema importante pois co aluminio. Entonces, si necesitaríamos unha etapa de membranas, ademais, o cal, bueno, encarece moito a construción destas etapas. En concreto, sería unha inversión aproximada de 9 millóns de euros. Evidentemente, o Concello non pode facer frente a unha inversión deste tipo. A etapa principal ten 60 anos de antigüidade, polo que non ten capacidade para asumir a demanda actual, nin cumpre coa normativa vixente. O sea, o problema que temos é que as etapas están moi anticuadas,
A principal etapa, por exemplo, que a de Roupión ten xa máis de 60 anos, é verdade que non cumpre, digamos, as condicións que debera cumprir xa unha etapa que realmente estea ao día, non, no seu traballo. O sea, agora mesmo os parámetros que nos salen nas analíticas, pois sempre están sustiñas. Non quere decir que a agua que se consuma non sea de calidade, pero sí que cada vez é máis difícil asustarse a eses parámetros de calidade. O alcalde trasladou tamén aos responsables de medio ambiente a necesidade de acometer unha reparación urxente no vertedoiro de Moldes, compartido co Concello de Ribeira tras os últimos desprendementos. A pesar de que a Xunta comunicoulle que non asumirá o financiamento directo das actuacións, si adquiriu o compromiso de colaborar co asesoramento e supervisión dos traballos. O Concello de Pontevedra aproba a licitación do maior contrato de rehabilitación de firmes na historia do municipio. Así o asegurou cando menos esta mañá o alcalde capitalino Miguel Anxo Fernández Lores. O investimento rolda os 5,5 millóns de euros. O proxecto abrangue a rehabilitación de máis de 191.000 metros cadrados de viarios en todo o Concello. O contrato está dividido en 4 lotes principais: zona urbana centro, zona urbana exterior e barrios, parques empresariais e parroquias. Este contrato, incluído na modificación de crédito, inicia xa o seu proceso de licitación. Unha vez axudicado, o prazo de execución é de 6 meses e medio. É unha actuación integral que supón unha mellora sustancial dos viais do Concello, non? Eu quero recordar que neste mandato dixemos que tería unha especial relevancia o mantimento, non, de todos os espazos públicos espazos públicos, mobiliario urbano, etcétera, etcétera, non? E que con este contrato a respecto da rehabilitación de firmes do Concello estámoslo cumplindo, non? Equivale a 28 campos de fútbol, non, toda a rehabilitación que se vai a facer. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, estaremos en Pontevedra porque hoxe desveláronse os nomeados para os Premios Feroz de 2026 que se van a entregar precisamente na cidade do Lérez no mes de xaneiro. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. En Vilagarcía, un grupo de mozos e mozas da cidade estánse a formar na empresa TUN Eureka, dedicada á fabricación de equipamentos para sectores como o naval ou defensa. Están a participar no programa de emprego que impulsa o Concello co compromiso da compañía de contratar unha parte do alumnado. A dirección da empresa explica que se trata de empregos de calidade nun sector cunha alta demanda de persoal especializado. TUN Eureka, con sede en Vilagarcía, é unha empresa centrada na fabricación de equipamentos para distintos sectores como o naval, a defensa ou a ciencia. Un ámbito cunha alta carga de traballo e, polo tanto, cunha gran demanda de persoal cualificado. Nesta liña, a compañía está a formar a futuros traballadores do sector a través do Programa Municipal de Formación con Compromiso de Contratación. É unha formación que honestamente é complexa. Un traballador que acaba dun ciclo formativo ainda lle leva 4 ou 5 anos dentro da planta hasta que se convirte nun profesional. Polo tanto, temos que entender que nunha formación deste tipo, con un período tan corto, é como unha pincelada. Unha primeira toma de contacto cun sector que xera tamén moito interese entre a mocidade. A esta convocatoria presentáronse máis dunha trintena de aspirantes, dos que foron seleccionados 15. Como moito, 3 serán os afortunados que poidan facerse con ese agardado contrato nesta empresa. Foron moitos os candidatos que se presentaron, tivemos que facer un proceso de selección, porque debido a interferencia que supón a fabricación coa formación ao mesmo tempo, tuvemos que reducir o número de asistentes a 15 persoas, pero bueno, sí que hai un compromiso de contratación, polo tanto, algúns deles xa van a empezar a traballar. Esta é a sexta edición deste programa impulsado polo Concello que, aínda que non ten competencias en emprego, busca con esta ferramenta ofrecer ás empresas da cidade persoal cada vez máis cualificado. Esta é unha formación na que o Concello pois subvenciona ou paga con unha finalidade, que adquiran unha formación moi concreta e moi especializada, neste caso entendo que é moi difícil, pero moi práctica, teórica e práctica,
e con un compromiso de contratación por parte da empresa durante un tempo, e seguro que algún deles van a ter a oportunidade de quedarse e ser traballadores dunha empresa tan potente como é Tuneureca. E apunta o alcalde con este tipo de programas o Concello bota unha man para reducir o desemprego na cidade. Con todo, explica Varela, os datos de Vila García son cada vez mellores. Cando eu cheguei á alcaldía tiñamos por riba de 4.000 desempregados nesta cidade, 4.500, máis ou menos, e agora estamos en 1.900. Esos son bons datos. Ademais desta empresa, neste programa participan outras compañías da cidade como Meicatec ou Fundivisa. Máis cousas, o Concello de Ribeira renova a súa colaboración coas entidades sociais do municipio. Esta mañá asinábanse os convenios cos representantes das 10 organizacións beneficiarias por un valor de 34.000 euros. Un a un, os representantes das 10 entidades sociais beneficiadas por esta liña de subvencións do Concello de Ribeira, dotada en total con 34.000 euros, foron asinando os convenios, mediante os cales renovaron a súa colaboración por un ano máis. A achega municipal supón un apoio para seguir a desenvolver o seu labor en distintos ámbitos da sociedade, como a atención á discapacidade, colectivos vulnerables, menores ou mesmo a prevención de condutas adictivas. Un año máis, estamos aquí. Como concejal de Servicios Sociais, pues para mí es todo un honor, año a año, veros aquí y esa firma de estos convenios. Unos convenios que persiguen, como todos los años, un objetivo claro de disminuir estas situaciones de exclusión social, trabajando todos mano a mano, lógicamente también con nuestro departamento, pero mano a mano con vuestros vecinos y vecinas que están en situaciones complicadas, digamos así, en la vida. Apoyando también, como no podía ser, mejoras que ayuden a estos colectivos vulnerables. A alcaldesa quixo agradecer o labor destas 10 entidades que traballan de xeito desinteresado en favor de colectivos vulnerables a través de programas de apoio, acompañamento ou información. Para min, eu creo que para o resto de Ribeira, cando vos vemos, pois o de referentes no que é a representación humana, non? Como decía Vicente, do que é axudar as persoas, do que é estar pois no día a día da vida da xente, moita xente que en algúns dos casos pois vive con dificultades non só económicas, sino que moitas veces, a veces pensamos nas dificultades nas entidades sociais como a axuda económica. E a axuda económica é moi importante, pero non o é todo, porque moitas veces axudades en outros ámbitos tan importantes como o educativo, ámbitos no ámbito da saúde, no ámbito de acompañar na soidade, algo moi importante, as persoas con discapacidade, as persoas con déficit de atención, as persoas, en fin, en multitude de debilidades que temos como sociedade. Tamén a Deputación da Coruña acaba de dar a coñecer o presuposto que destina este ano as axudas para entidades sociais da provincia. Serán 3,7 millóns de euros. Haberá 5 liñas de subvencións diferentes que xa teñen aberto o prazo de solicitude e que as entidades poderán destinar a cuestións como o mantemento de programas e servizos no ámbito social, o mantemento dos centros ou a adquisición de furgonetas para o transporte de usuarios e vehículos adaptados. Dende o Goberno provincial destacaron que estas axudas veñen a confirmar a aposta decidida da Deputación por fortalecer o tecido social e apoiar as entidades que chegan onde as administracións non sempre poden chegar, garantindo así que ningunha persoa nin territorio quede atrás. Boiro izou esta mañá en Praia Xardín a bandeira verde de Galicia, un galardón que outorga a Consellería de Medio Ambiente que premia a aqueles municipios da comunidade que destacan polas súas boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe. O acto, ademais do alcalde José Ramón Romero, asistiu a propia Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez. Por segundo ano consecutivo, a bandeira verde de Galicia loce en Praia Xardín. O galardón que outorga a Consellería de Medio Ambiente premia a aqueles municipios da comunidade que destacan polas súas boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe. Esta mañá procedíase o seu izado, un acto que contou coa presenza da propia Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez. Na súa intervención destacou as 33 bandeiras verdes entregadas este ano pola Xunta, 9 máis que o ano anterior,
como exemplo de compromiso dos concellos coa protección ambiental e o cuidado da paisaxe. Atopámonos con que, si o primeiro ano tan só foron 2 os concellos que acadaron a bandeira verde, agora, anos despois, un total de 33 concellos teñen bandeira verde, entre eles está Boiro. E o importante non é conseguila unha vez, sino que é conservala, porque somos moi exixentes, os proxectos que teñen que desenvolver teñen que acreditar que se realizan, ou ao menos que teñen unha planificación, e do que se trata é de cuidar a nosa paisaxe, e cuidar a nosa paisaxe e cuidar o noso medio ambiente. De cara ao vindeiro ano, avanzou tamén que a Xunta creará a rede de concellos Bandeira Verde de Galicia, da que poderán formar parte aqueles municipios que teñan polo menos 3 destes distintivos dende o ano 2020. Parabéns a Boiro, porque unha vez máis fai o izado da súa bandeira, e aqueles concellos que por 3 anos consecutivos teñan a bandeira formarán parte dunha rede de concellos de bandeiras verdes que tamén terán os seus beneficios por parte da comunidade autónoma, e sobre todo poñerémolos en valor non só en Galicia, sino a nivel europeo. Pola súa banda, o alcalde agradeceu este recoñecemento que dá visibilidade ao traballo que se realiza dende o concello de cara á sostenibilidade e á protección do medio ambiente. A verdade é que Boiro é un pueblo moi dinámico e que estamos traballando tamén para esta sustentabilidade medioambiental, como é o cambio de luces LED en todo o noso núcleo. Puxemos varias medidas para conseguir esta bandeira, que non é o obxecto da bandeira, sino as medidas que se toman para reducir o CO2, etc. non? Entonces, un ano máis, dar as gracias á Consellería e á Conselleira por este tipo de iniciativas e que os concellos avancemos sobre unha maior sostenibilidade. A Asociación de Empresarios de Ribeira porá en xogo este Nadal 6.000 euros en premios. A campaña deste ano inclúe tamén unha colaboración con Cáritas e bonificacións para as entradas á pista de xeo, así como o reparto de tickets de aparcamento para facilitar as compras dos clientes. Ribeira estrea o Nadal co acendido do alumeado e o arranque dunha campaña que pretende favorecer as compras no comercio de proximidade. A principal novidade desta edición, que repartirá 6.000 euros en premios, será que os sorteos serán semanais, repartindo 1.000 euros por cada semana de decembro e 2.000 na de Reis. Este ano vamos a sortear 6.000 euros en vales de compra, con as seguintes funcións repartidas entre as 4 semanas que corresponden a diciembre. Na primeira semana, ao luns seguinte, sortearemos 1.000 euros, un vale de 200 euros, 2 de 200 e 10 de 50. E aparte, 10 entradas para a pista de xeo gratuitas dobles. Con este sentido, queremos dar xa que sea un poquinho máis dinámico o sorteo, que a xente que se aposte xa máis unha vez que lle toca xa volver a poder comprar no comercio local. E en ese sentido, queremos e apostamos por esta iniciativa, que a ver se, digamos, en sucesións podemos subir máis dos 6.000 euros. Como en anos anteriores, a Asociación de Empresarios seguirá a colaborar con Cáritas cunha achega semanal de 100 euros para mercar no comercio local e volveránse a repartir tickets de aparcamento entre os clientes para facilitar as compras. Facer tamén fincapé na importancia que ten o repartir os vales do aparcamento en cada un dos comercios, porque non hai excusa para vir a comprar a Ribeira, non hai excusa para baixar das parroquias a comprar ao centro de Ribeira e, polo tanto, lonxe de dificultar o que é ese aparcamento, creo que nesta alianza que fai tamén a Asociación de Empresarios co Concello e cos parkings do municipio, é para facilitar e, dende logo, mellorar esa accesibilidade de todos os veciños e veciñas a que poidan pasear, a que poidan mercar e a que poidan consumir nos establecementos de Ribeira. O feito de que os premios se entreguen de xeito semanal permitirá un maior beneficio para o comercio local, posto que os vales de compra volverán a investirse nos máis de 70 establecementos participantes. Un ano máis o Concello de Boiro e a Asociación Boirense de Empresas veñen de renovar a súa colaboración coa asinatura do convenio anual para desenvolver actividades de promoción económica e comercial. O Concello destinará uns 30.000 euros pro impulso da actividade comercial no municipio co desenvolvemento de actividades e campañas que realice a AVE ao longo do ano. Ademais das campañas, a patronal boirense conta con persoal administrativo e técnico dedicado ao asesoramento e ao emprendemento e ao fomento da actividade empresarial. Este
Este convenio de colaboración forma parte das accións que o Concello leva a cabo en materia de promoción económica para fomentar o emprego no municipio. A Confraría de Pescadores de Noia promociona o seu berberecho da man do recoñecido chef Pepe Vieira. O cociñeiro visitou esta mañá os bancos marisqueiros de Testal para saber como se extrae este bivalvo, un dos mariscos sinal de identidade e calidade do Pósito noiés. A actividade incluíase nas xornadas de exaltación do berberecho que ían celebrarse hai xa varias semanas, pero que tiveron que suspenderse debido ao peche cautelar dos bancos marisqueiros pola presenza de toxina. Acompañado do secretario do Pósito, Adelo Freire, a bordo dunha embarcación, o recoñecido chef pontevedrés achegouse esta mañá a Testal para participar nas xornadas de exaltación do berberecho, organizadas pola Confraría de Pescadores e o Concello para promocionar este produto tan característico da ría de Muros Noia. A actividade ia celebrarse hai varias semanas, pero tivo que suspenderse debido ao peche cautelar dos bancos marisqueiros pola presenza da toxina. Poñer en valor un produto que para nós é a principal fonte de ingresos da xente do mar nesta zona, un produto especial e un produto que significa, pois, para nós todo, para nós o berberecho de Noia o é todo e hai que cuidalo, hai que mimalo e hai que exaltalo e diferencialo de outros produtos que hai no mercado, que sin decir nada, nos pensamos que o noso que é especial. Obviamente que encantado de compartir este día aquí con toda a xente da cofradía. Bueno, pois sobre todo tamén ter máis información, porque moitas veces a nos perdesenos non chegamos, non, a este tipo de a este detalle máis de aquí a pé de praia, de falar cos mariscadores e da problemática que les teñen, de falar un pouco de como é o produto. Coñecelo un pouco máis. Para nós, para a maioría dos cociñeros galegos, o berberecho, como tamén moitos outros dos produtos que temos, son deses produtos casi que rozan casi a mitoloxía, non, dentro da cociña. Bueno, por moitísimas características, non? E dentro dos que de todo o berberecho que hai en Galicia, bueno, pois esta zona pois é un pouco epicentro, non? Da calidade, do sabor, en fin, tamén da vanguardia, non? Na cría, en fin, etc. O afamado cociñeiro ofreceu xa pola tarde na Praza de Abastos unha demostración gastronómica, onde o berberecho foi o gran protagonista. As xornadas está previsto que teñan a súa continuidade a vindeira fin de semana, do 5 ao 7 de decembro, cunha ruta de tapas por diferentes establecementos hostaleiros da vila, que ofrecerán aos seus clientes creacións culinarias elaboradas a base de berberecho. Pero esa fin de semana haberá tamén unha gran degustación popular na Alameda, na que se servirán racións de empanada de millo e de trigo, arroz con berberecho e tamén bebida. O recadado, mediante un donativo solidario, irá en beneficio de Cáritas e Cruz Vermella. E os nomeados aos Premios Feroz 2026 anunciáronse esta mañá en Pontevedra. Os actores Manu Ríos e Milena Smith foron os encargados de ler as candidaturas de cada categoría dende a Casa Consistorial. Los domingos é o filme que acumula máis nomeamentos, ata 9. Sobre as series destacan os 6 de Poquita Fe e Superstar. A gala de entrega de premios vaise celebrar na cidade o vindeiro 24 de xaneiro. As películas Los Domingos con 9 nomeamentos, Emas Palomas e Sirat con 7 cada unha e as series Poquita Fe e Superstar con 6 son as producións con máis candidaturas aos Premios Feroz do 2026. Yo creo que ha sido un año que los creadores y las creadoras han hecho pues unas miradas muy interesantes sobre nuestro país, y es lo que tenemos que esperar del cine y del audiovisual, ¿no? Que miren la realidad de una manera especial y no la obvia. Entonces nosotros como periodistas pues estamos moi satisfechos. Pontevedra continúa como anfitrioa destes galardóns. Hoxe a Casa Consistorial acolleu o acto no que se anunciaron estes nomeamentos. Unha presentación que correu a cargo dos actores Manu Ríos e Milena Smith. Es una gran responsabilidad, al final estamos leyendo unas nominaciones a unos premios muy importantes aquí en nuestro país, entonces pues muy contentos, la verdad. Un año lleno de historias
son muy importantes, que han visibilizado cosas que igual no tenemos tan cercanas en nuestro día a día o historias que yo creo que viene bien aprender de ellas y empatizar y celebrar eso me parece muy importante. Y Pontevedra, pues no vamos a estar mucho tiempo por aquí, por desgracia, pero es una ciudad preciosa, tiene muchísimo encanto y ojalá volver pronto. Volveremos, claro. Seguro. A gala de entrega celebrarase o 24 de xaneiro do 2026 no Pazo da Cultura Pontevedrés, pero estes nomeamentos deixaránse notar na programación previa que encherá a cidade de propostas. Intentaremos que los candidatos y las candidatas vengan a hablar de su obra aquí, que además estamos muy agradecidos porque la verdad es que el público en Pontevedra es súper fiel, va a las charlas del cine más autoral, no es solamente Las Estrellas, sino el cine más complicado, más radical. También ahí hay ciudadanía. Dende o Concello reafírmanse a hora de considerar como un acerto esta aposta polos premios Feroz, polo audiovisual e pola cultura. A inversión en cultura non é un gasto, é un investimento de cara ao futuro, non? Por lo tanto, é unha honra que os Feroz estén aquí, non? Que traer eventos a Pontevedra, eventos de todo tipo, eventos culturais, obviamente, eventos deportivos, eventos congresuais, é unha forma de proyectar e promocionar Pontevedra, non? Por lo tanto, ademais, é unha forma de que a xente conozca Pontevedra. Os premiados nas 21 categorías dos premios coñecerémolos na gala do 24 de xaneiro. Estará dirixida pola artista Samantha Hudson e polos actores Antonio Durán Morris, Petra Martínez e Elizabeth Casanova. Esta mañá presentábase en Boiro unha nova edición do Festival Festiritititi. A cita organizada por Amicos para conmemorar o Día Internacional da Discapacidade vai ter lugar o vindeiro mércores 3 de decembro. Será unha gran festa pola inclusión coa participación de escolares dun total de 10 centros educativos da comarca. Dende hai 8 anos, Amicos leva conmemorando este Festival da Inclusión cada 3 de decembro, coincidindo coa celebración do Día Internacional da Discapacidade. A actividade desenvolverase a partir das 10:30 da mañá no Polideportivo de Barraña. En el tomarán parte escolares dun total de 10 centros educativos do Barbanza. É o miércoles día 3 de diciembre, no pabellón de Barraña, aquí no Concello de Boiro. Celebramos a 8ª edición do Festirititi. Haberá moitos xogos, diversión, sorpresas, e así quen queira saber máis, que se acerque. Como creo que mejor lo sabemos hacer, que es jugando y fomentando la inclusión de los escolares del Barbanza con las personas con discapacidad de nuestro centro. Van a participar más de 10 centros escolares, de Ribeira, de Boiro, de Palmeira, de Noia. Vamos a pasarlo muy bien, como ha dicho Javi, va a haber muchas sorpresas. Dende Amicos destacaron o apoio da Xunta a través da Consellería de Política Social para poder desenvolver esta actividade, así como tamén de outras entidades e empresas, como é o caso de Gealsa, que unha vez máis mantén o seu compromiso con este festival. Eu quero dar as gracias á Consellería de Política Social e á Igualdade e a todas as empresas que nos apoian. Está Gadis, Veolia, Maldonas, Rías Baixas, Grupo Nosa, Fesba, Boiresa e Ángel Mar. É un agradecemento moi especial ao Grupo Gealsa, que a través do programa Wixi leva apoiándonos desde o primeiro que empezamos, desde o primeiro ano que fixemos o Festirititi. Tamén colabora coa iniciativa o Concello de Boiro, dende onde agradeceron a Amicos a súa capacidade para unir entidades, centros de ensino e empresas cun obxectivo común, que non é outro que a inclusión. Visibilizar a discapacidade, pero tamén, que me parece aínda un poquinho máis, de traballar a inclusión. Non só este día, que sí que é certo que se visibiliza un poquinho máis en este Día Internacional con este festival, pero tamén a lo largo de todo o ano con todas as actividades. Bueno, pois así rematamos. A información segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, e de contado aquí poderán ver unha nova edición do programa Orixe e Calidade, como saben, centrado no sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.